ya vi que la señora pues había apuñalado al chico. Pues en el momento la gente pues no sabía qué hacer, pues ella quería salir corriendo y ¿qué hizo? Pues en la esquina de allí de la acera tiró el cuchillo, que no alcanzó a bajar donde está lo del alcantarillado, pues para que como que se perdiera. Extraño suceso nunha cafetería de Ferrol. Unha muller acoitelou un home que estaba na barra, aparentemente sen motivo e sen que se coñecesen previamente. A presunta agresora foi reducida polas persoas que estaban no local e detida pola policía. A vítima tivo que ser trasladada ao hospital, pero xa recibiu a alta. Boas tardes, martes 3 de febreiro, en Vidos o Galicia Noticias, a Garda Civil dá por desartellado un grupo criminal de orixe albanesa, especializado en roubos en vivendas. Trátase dunha banda itinerante que teña a súa base en Vigo e elixían casas en zonas illadas para levar a cabo os seus asaltos. Tamén empregaban zulos no monte para agochar os seus botíns. Os axentes detivéronos tras cometer 14 atracos en menos dun mes en localidades da Coruña e de Pontevedra. Tienen una metodología muy clara, es decir, desde que planifican el robo, planifican la huida, planifican el método de acceso, son muy silenciosos y luego pues son capaces de revolver todas las estancias de la vivienda en un corto periodo de tiempo. Un garda civil fora de servizo evitou un roubo en Sarria polo coñecido como método do abrazo. A vítima do atraco é unha señora de avanzada idade. Unha muller duns 30 anos achegóuselle coa excusa de pedirlle indicacións para chegar a un sitio. Aproveitando a súa distracción, tratou de roubarlle as xoias que levaba postas. O que non imaginaba a ladroa é que o axente estaba vendo todo e que o seu roubo se ia ver frustrado. Tentan con acaramelar, abrazan, nese momento que se descuidan un pouco, se a persona é receptiva, enganchan e botan a correr e escapan. E xa teñen un cómplice nun coche nas proximidades para salir, para escapar ou para moverse hacia outra zona. Moitas veces son itinerantes. A neve volveu caer esta mañá nas zonas altas do interior. Na A52 o asfalto esvaradío, precisamente pola neve e polo xeo provocaron a saída de vía dun camión na Gudiña. Isto obrigou a cortar o tráfico os dous carrís, en sentido Vigo. Nesa autovía hai que circular con moita precaución entre Vendas da Barreira en Ríos e Sanabria xa en Zamora. No Alto do Rodicio prohibiuse o tráfico de camións durante horas na OU 536. En Lugo, os atrancos po tráfico limitáronse a vías secundarias de Folgoso do Courel, Cervantes, Samos e Pedrafita do Cebreiro. Malia neve desta mañá, o máis sorprendente do tempo das últimas horas pode ser a intensa treboada que azoutou Vigo e a súa contorna esta noite. Non hai constancia de estragos graves, pero quen a sentiron din que foi impresionante. Todo blanco, todas as mesas blancas, todo o chan blanco, todo cuberto de saraiva. E pola noite hizo un vento horrible, choveu toda a noite. Unha tormenta, unha treboada de carallo, sí, e granizo seguido toda a noite, vento, pero hai de haber pior, non? Mira peor aínda. Ben seguido, cando veña o, me chamo Leonardo este. Primeira parada hoxe do Galicia Noticias, de volta coa neve que volveu a aparecer esta mañá nas zonas altas do interior e fixo das súas no que atinxe o tráfico en puntos como onde estás ti, Demetrio. Sí, esta foi unha mañá complicada agora, como se pode comprobar nesta OU 536 en Ourense. O tráfico xa circula con normalidade despois do traballo intenso que tiveron que levar a cabo as máquinas quitaneves ao longo de toda esta mañá, como dicíamos. De feito, aquí neste punto no que nos atopamos no Alto do Rodicio chegou a estar restringido o tráfico para os vehículos peaxados con limitacións para a velocidade e tamén prohibición de adiantamentos. Complicado tamén estivo na A52, seguimos falando da provincia de Ourense, onde un camión sufría un accidente precisamente a consecuencia da intensa nevarada caída a primeiras horas da mañá, bloqueando os dous carriles en sentido Ourense para o tráfico, que tivo que ser desviado por a Nacional. E agora mesmo, como dicíamos, a situación normalízase pouco a pouco e aquí podes circular despois dunha mañá complicada sin ningunha restriccións.
caeron folerpas xa a partir dos 600 metros de altitude, a neve non callou ata os 900, ocasionando tráfico lento e retencións puntuais pola autovía das Rías Baixas, desde o concello ourensán de Ríos ata Sanabria, na provincia de Zamora. Se está pasando o quitanillo seguido na carretera general, nós para traballar a noite temos que ver, porque nos movemos por pistas de Adif, que estamos traballando nos túneles, a ver como están as pistas de acceso. E aí na mezquita andan os do Concello que o quitaneve e a cartera está ben. Pois, bueno, as calles e eso está máis, pero bueno. Contra as 9 da mañá, un camión de gran tonelaxe quedaba atravesado na autovía nunha zona en pendente á altura da Gudiña, cortando completamente o tráfico en ambos os dous carrís sentido Vigo, o que obrigou a desviar a circulación polo medio da vila. Cando empezou a nevar fuerte, atixeiro e cruzou os dous carriles da autovía, esta onde estaba cortada e pasaba con o tráfico por aquí. A estrada de Trives foi a que deu máis problemas de tráfico, coa circulación interrompida para camións durante boa parte da mañá no Alto do Rodicio. Os quitaneves traballaron durante toda a mañá pola estrada 536 e tamén polas de Montederramo e Chandrexa. A situación agora xa está máis ou menos controlada. A primeira hora había bastante neve, sobre todo hacia a zona de Paredes, Sabín, por aí, por a carretera de Covas. Bueno, menos mal que a neve é blanda, ahora vai derretendo. Frío y nieva, que es muy bonito, porque en Barcelona eso no lo vemos cada día. 3 días escasos pasaran desde as últimas nevaradas, un inverno duro pola sucesión de borrascas. Foi un inverno duro, crudo, dos que xa non viñan. Pero bueno, estamos contentos, que isto para a natureza é moi bo. Xa na outra semana caiu unha boa borrasca e agora volve a estar outra. E a auga tamén ten caído. Nevar agua xeada, levamos así, me cago un día. O aviso de neve xa se levantou, pero mañá volve a haber por chuvia. Este novo episodio de neve e xeo afecta tamén as zonas de montaña da provincia de Lugo e deixouse en clases os alumnos do Centro Infantil e Primaria de Pedrafita. A neve leva caendo toda a mañá con intensidade nas zonas situadas por riba dos 1000 metros. A circulación, aínda que condicionada, é normal na rede viaria principal de Lugo, pero sí que hai algún que outro problema na rede secundaria, onde durante as últimas horas chegaron a acumularse ata 8 centímetros de neve en concellos como Folgoso do Courel, Cervantes, Samos e Pedrafita do Cebreiro. Poucos puideron dormir hoxe do tirón en Vigo e a súa contorna. 2 trombas de auga e Sarabia atronaron na noite e algunhas rúas e estradas convertéronse en auténticas pistas de patinaxe. O tema do día en rúas e cafés era hoxe o temporal que fixo que poucos puideran pegar ollo esta noite. Non podía dormir de noche. Estaba fatal, non podía dormir, caía un montón, e viento e todo. A noite hubo tronos e relámpagos que se oía desde a cama e oíase chover bastante. E debía ser granizo porque as mañán agora tamén eu ando aquí con un taxi e polas beiras rúas estaba todo blanco de granizo. Los tregos e tronos deixaron imaxes dunha noite de terror en Vigo e a contorna. Só na cidade caeron unha dúcia de raios e 2 trombas de auga con máis de 66 litros por metro cadrado. No concello veciño de Mos, a Sarabia cubriu todo cun manto que semellaba neve. Todo blanco, todas as mesas blancas, todo chan blanco, todo cuberto de Saraiva. E pola noite hizo un vento horrible, choveu toda a noite. Home, que aquí sempre hai, cando hai moitísimo vento, sempre pasa algo. E iso, cando cheguei estaban todos os automáticos baixados dos tronos porque hubo toda a noite tronos. Problemas sobre todo nas estradas. A AP9 e a A55 tinguíronse de branco no Maixoeiro e Puxeiros. Tamén foron moitos os que nin se decataron do temporal. Iso é moi complicado porque o coche colle ese granizo e vaise na carretera, entón hai que andar con precaución e baixar a velocidade. Sí que se escoitaba bastante que cae unha granizada seica, pero sí, dormín ben. Eu son de Salceda, entón imagino que ali non se notaría tanto, pero bueno, hoxe sí que me levantei para vir tamén a clase, e arriba no colegio sí que hai restos de xeo, e aquí arriba tamén na finca. A peor parte levaron as mascotas, que se asustan cos raios e pasaron mala noite.
Ahora aún hay un poco de hielo en el suelo, el que lo pasa mal es el perro. A cadela peor, unha tormenta, unha treboada de carallo, sí, e granizo seguido toda a noite, vento, pero hai de haber un pior, non? Mira peor aínda, ben seguido, cando veña o, como chamo, Leonardo este. A seguinte borrasca collenos a todos xa afeitos, e sobre todo fartos dun inverno que se está facendo moi longo. Un enorme noiro de terra duns 12 metros de altura cedeu no paseo de Bouzas en Vigo esta mesma mañá. Unha muller de 70 anos que paseaba pola zona e o seu can quedaron feridos. Os dous acabaron caendo á zona do mar. Nese momento había marea baixa polo que acabaron nunha zona de rochas. A muller foi trasladada ao hospital con varias costelas rotas. A policía, como ven, acordou a zona. Varios operarios municipais retiraron a terra caída ao paseo cunha excavadora. E ao chegar aquí ao lugar, pois nada, estaban os compañeiros xa que estaban collendo a señora, xa tiñan retirado da zona onde caíu, da zona de abaixo das rochas, estaba cunha ferida na cabeza, se encontraba tamén o marido e o canciño, que a señora iba con canciño paseando. O marido avisaron, apareceu aquí, bueno, xa estaba a ambulancia tamén no lugar, que a verdad viu bastante rápido, a señora foi trasladada ao Álvaro Cunqueiro. No, el paseo está hecho de esto y yo he visto mucha gente mayor como en silla de ruedas que no pasan y ya lleva tiempo, como años, pidiendo que hay un agua que cae y por ahí es donde la gente no pasa y no han hecho nada. Y bueno, hay un árbol que se va a caer también en el otro lado. Hoxe cortaron por segundo día consecutivo a autovía entre Pontevedra e Marín por anegamentos, unha situación que se repite con certa frecuencia. A que se deben eses episodios, Sabela? É que esta vía, a PO11, que une pola costa Marín con Pontevedra, está literalmente pegada ao mar. Entonces, cando hai mareas vivas, cando hai borrasca, cando hai temporais, cando as ondas son moi elevadas e ademais chove moitísimo, no momento no que a marea está máis alta, esas ondas adoitan moitas veces pasar e traspasar estes carrís. Foi o que pasou nestes últimos días, nestas últimas horas. Choveu tanto e a marea estaba tan alta e as ondas eran tan elevadas que foi moi complicado que toda esa cantidade de auga saíra polo outro lado. Durante horas houbo que drenar con bombas de achique estas vías, as 4 vías, os 2 carrís de ida e de volta estiveron pechados durante horas. Ata onde chegaba a auga? Pois aproximadamente ata metade das rodas dos vehículos. Polo tanto, circular por esta vía implica moita precaución nestes días de temporal. Isto aquí é un peligro. Como vos mirades, hai 4 carriles. Os nenos collen o autobús, a xente maior non pode cruzar. Ayer hubo unha morte, aí atrás veu un coche e levou a caseta do autobús. Despois veu outro, foi hacia lá un muro. Segundo día de loito oficial en Mos polo crime a mans da súa exparella de María Belén, veciña de Sanguiñeda. Tiña 52 anos e é a primeira vítima mortal da violencia machista no que vai de ano en Galicia. En España xa son 6 as mulleres asasinadas. A María Belén matouna a coiteladas a súa exparella do que se separara semanas antes. O home de 67 anos fuxiu e trincheirouse nunha vivenda do Porriño. Alí, rodeado pola Garda Civil, quitouse a vida. Neste caso non había denuncias previas. Hoxe ás 8 da tarde a Rede de Mulleres convoca unha concentración en Vigo ante o Museo Marco en repulsa por este crime. Estas imaxes que amosamos agora son dun operativo desenvolvido en varias cidades españolas, entre las Ferrol, axentes da Erchancha e da Policía Nacional detiveron 2 acusados de roubar nun piso onde se exercía a prostitución. Entraron encapuchados e agrediron e ameazaron as mulleres que había no interior. Unha das vítimas tivo que ser evacuada ao hospital. Os arrestados forman parte presuntamente dun grupo criminal dedicado a roubos en vivendas con violencia. Os investigadores creen que están relacionados con outros asaltos similares en cidades como Xixón, Valladolid e San Sebastián. A investigación segue aberta para tratar de localizar un terceiro implicado. Tamén en Ferrol, a policía investiga as circunstancias dun acoitelamento aparentemente fortuito nunha cafetería. Esther.
Parece que foi de maneira fortuita e que víctima e agresora non se coñecerían de nada. Segundo nos relata unha testemuña, a muller entrou pola porta, foise contra un cliente que estaba tomando algo na barra e picouno polo menos 2 veces nas costas e no tórax. Conseguiron reducir a muller, os que estaban aquí xa está detida, está pendente de pasar a disposición xudicial. O home foi trasladado para ser atendido no hospital, parece que sen nada grave. De feito, onte mesmo recibía alta e a policía ten aberta unha investigación para tentar esclarecer as circunstancias deste suceso. A agresión produciuse contra as 9 da mañá, hora punta de almorzos, nesta cafetería de Catabois. Conta Dylan que a muller estaba fumando fora e de repente todo se precipitou. Entrou pola porta e picou cun coitelo un cliente. Fue algo, entró así de la nada, le dio, yo creo que de pronto la señora sí se veía que tenía algún problema porque no se veía muy nerviosa y pues yo me imagino que en el momento que ella entró pues lo vio, no sé si se conocían o algo, pero no se sabe a qué se debe la tragedia esa, la verdad. Parece que non se coñecían e que foi un ataque fortuito. Segundo o atestado policial, a muller picou o home cun coitelo de serra nas costas e no peito. Ella se la clavó en la parte del pecho, al lado derecho, aquí, pero no lo alcanzó a romper por lo del abrigo, porque tenía el abrigo. Donde no fuera tenido el abrigo, yo creo que fuera sido bastante más grave. E conta que foron os clientes do bar os que evitaron que a muller fuxira. Pues ella quería salir corriendo, ¿y qué hizo? Pues en la esquina de allí de la acera tiró el cuchillo, que no alcanzó a bajar donde está lo del alcantarillado, pues para que como que se perdiera. Un vecino de ahí que justo viene lo alcanzó a coger y la señora se iba a ir. Pero como no alcanzó, como que la persona la retenía, como para que no se fuera, pues al final ella se sentó en la primera mesa que hay ahí, como no sabía lo que estaba haciendo del impacto de la gravedad. Prendeu unha policía local e trasladou unha comisaría da Nacional, onde segue custodiada a espera de pasar a disposición xudicial. O home foi trasladado ao hospital por se tivese algunha lesión, aparentemente nada de gravidade. Xa está de alta. De momento non consta denuncia polos feitos que investiga a policía. Están pendentes de citar a víctima e testemuñas para tomarlles declaración. Alivio no rural da contorna de Pontevedra, pero tamén na comarca de Santiago. A operación Biporto desartellou un grupo de albaneses organizados, profesionais e moi activos. Aloxábanse en Vigo, pero non regateaban a hora de facer kilómetros. Roubaron nunha casa cada 2 días. ¿Cuántos hay? 3, no. 3, danos 3. Estaban os 3 dentro e sabíano porque levaban 26 días pegados a eles, seguindos día e noite con sol e chuvia, mesmo os festivos máis sagrados do Nadal. La investigación en este caso ha sido bastante intensa porque ha sido menos dun mes. Esta organización era prácticamente indetectable, cabe decir que tenían unos patrones muy definidos, una estructura bien organizada, un reparto de roles diferenciado, llegaron a cambiar de domicilio y de vehículos hasta en 4 ocasiones. Aloxábanse nun apartamento turístico de Vigo, pero movíanse sen aforrar en combustible. O cuarto caeu nun chalé de luxo de Alacante. Son albaneses, a mafia máis organizada en roubos de vivendas. Es mucho más difícil trabajar este tipo de organizaciones. Desde el momento que se asientan aquí, adoptan una serie de medidas que no son propios de la delincuencia autóctona, que planifican el robo, planifican la huida, planifican el método de acceso. Entraron en casas de Santiago, de Trazo, de Vilaboa ou de Redondela, tamén en Marcón e Tomeza, en obxectivos que cumprían un mesmo patrón. Uno de ellos se encargaba de labores logísticas y el resto de ser los autores materiales, ¿no? El integrante los dejaba en un lugar, caminaban monte a través, llegando a caminar 7, 8, 9 kilómetros a través de monte. Accedían a viviendas muy próximas a las zonas boscosas, accedían por la primera planta mediante aplancamiento de ventana o puerta. Buscan cartos e xoias, botíns liviáns dos que fan dano. Este reloxo vale uns 3.000 euros e unha das pezas recuperadas tiñan agochado nun zulo preto de Santiago nun monte pegado ao polígono do Tambre. El oro está a un precio desorbitado, una cadena de oro pues ahora se vende en el mercado negro a un precio elevado, entonces sí que podemos decir que han hecho daño, es decir, han llevado objetos de valor y dinero en efectivo. Sospeitase que son a coñecida como banda do Volvo, pero cambian de coche como a de chaqueta. De momento os 4 están en prisión, acusados de 14 roubos, pero a investigación segue aberta para probar que son responsables de moitos máis.
Na provincia de Lugo, en Sarria, un garda civil fora de servizo evitou que lle roubaran a unha muller de idade avanzada na rúa. A ladroa achegouse á vítima usando o método do abrazo. Intentou gañar a súa confianza para arrincarlle do pescozo as cadeas de ouro que levaba. Non o conseguiu e foi retida polo axente ata que chegou a patrulla. Todo ocorreu a plena luz do día. A vítima camiñaba por esta rúa de Sarria cando unha muller duns 30 anos se achegou a ela coa excusa de preguntarlle por algo. Acercanse a unha persona, intentan acaramelar, abrazan, nese momento que se descuidan un pouco, se a persona é receptiva, enganchalle e botan a correr e escapan. E xa teñen un cómplice nun coche nas proximidades para salir, para escapar ou para moverse hacia outra zona. Moitas veces son itinerantes. É o coñecido como método do abrazo. Unha vez gaña a confianza da vítima, aproveita un descoido para roubarlle. Tanto relojes como cosas que sean fáciles e sobre todo aproveitar ese momento, ese timing para aproveitar, tirar e escapar. Non foi lonxe porque no seu camiño cruzouse cunha xente que estaba fora de servizo. Ía no seu coche coa súa familia cando un home se lle botou en riba pedindo axuda. Un momento determinado apareceu un señor que se atravesou casi ao lado do coche. Parou e pediulle axuda. Ao lado viu unha señora que xa salía e dixo que intentoume arrancar os collares do pescozo. Saiu correndo tras a ladroa que escapara ao verse descuberta. Uns metros despois consegue retela. Ele é a agente de autoridade, tanto estés de paisano como que non tes que acudir a chamada dunha persona que te necesita. A Garda Civil di que se trata de casos puntuais, pero lembra a importancia de extremar as precaucións, sobre todo as persoas de máis idade. A ladroa non era novata, sobre ela había unha orde de busca e detención. Esta que ven é a nave das redeiras de Malpica, un día que fai sol e por fora. Esta é a mesma nave, por dentro pero cando chove. Esta mañá retomáronse as declaracións xudiciais polo accidente mortal dos Saltamontes acontecido nas festas de Matamá en 2024. A concelleira de Seguridade de Festas de Vigo compareceu como investigada, amosouse disposta a colaborar e dar as aclaracións oportunas. Só respondeu a preguntas da Fiscalía e da Maxistrada. Segundo o abogado da acusación particular, segue sen clarexar se o Concello actuou logo de ter un informe que aconsellaba o precinto da atracción. Van pedir novas dilixencias nesta investigación xudicial que se vai ampliar polo menos 6 meses máis. Hemos contestado esta mañana y atendido a todos los requerimientos como desde el principio, y lo que sí que solicito ahora es respeto por el trabajo del tribunal y del Ministerio Fiscal, que son los que tendrán que resolver cómo se ha producido esto. Seguimos sin saber por qué no se actuó. Esperemos que venga, llamaremos a la policía local y preguntaremos por qué no hicieron nada para impedir que funcionara la atracción. No barrio de Novo Mesoiro, na Coruña, os veciños queixanse de problemas coa suministración de auga dende a semana pasada. Falta de presión, turbidez e mesmo algún corte puntual estánlles ocasionando, segundo aseguran, inconvenientes nos últimos días. A imaxe tomada por unha veciña de Novo Mesoiro na súa casa dá fe da turbidez coa que saía a auga a semana pasada. Algúns xa deixaran de consumila días antes polo mal sabor. Yo lo que sí había notado estas semanas atrás es que el agua venía muy turbia y mis hijas sí que se quejaban del sabor. Y entonces pues ya llevamos semanas bebiendo agua de garrafa. A transparencia da auga mellorou, pero desde entón veñen padecendo problemas, sobre todo coa falta de presión e os conseguintes inconvenientes que lle xeran a vida diaria. Yo noté que, por ejemplo, viene con mucho menos fuerza, no me he quedado sin agua, pero viene con mucho menos fuerza, es verdad. ¿Y eso complica también? Hombre, claro, sí, todo, porque normalmente para ducharse, para todo, non llega bien el agua. De feito, eu estaba na casa e me chamou a miña filla para dicirme: mamá, tes agua? Abrí e lle dixen, pois a verdade que non hai moita presión. E me dice, es que a mí se me está yendo. E le dije yo, no, pues aquí no. Y de repente ya vino otra vez. Pero el fin de semana volvió a pasar, pero aquí no. Pero ahí en esa zona de ahí sí, donde vive ella.
que moi pouca presión. Moi pouca presión, sí. Sobre todo a primeira hora da mañá, que cando máis incómodo é, non hai auga ou hai moita, falta de presión. Imagínate, todos levantados na casa para ducharse, todo, marchar a escola, traballo, tal e cual, sen auga. Ayer de repente estuvo funcionando ben, de repente parou un rato, pero despois nosotros marchamos a casa, pola tarde cando viñamos estaba bien agua. Malia que nos últimos días lle afectou a máis poboación, aseguran que nas zonas máis altas do barrio e nas vivendas superiores os problemas de falta de presión son recorrentes. Hay gente que incluso ha metido dinero de su propio bolsillo para poner bombas de presión en su casa y siguen teniendo problemas de presión. O sea, eso ya no es del vecino, eso ya es de Malsa. Os veciños aseguran descoñecer a orixe dos problemas. Postos en contacto coa empresa Emalxa, concesionaria do Servizo de Augas, tampouco obtivemos resposta polo de agora. Hai malestar en Malpica pola falta de mantemento da nave das redeiras. Contan que nas instalacións se filtra tal cantidade de auga que ás veces chove tanto dentro como afora. Aseguran a máis que as pingueiras caen directamente sobre o cadro eléctrico. Chóvenos dentro como se fora fora. Hai pozas aí por todo. Isto vai a máis, e agora é inaguantable. Ainda non se ve moito porque o sol non chove, a rede está para as pingueiras que caen encima, pero se non está aquí é unha laguna. As chuvias constantes das últimas semanas evidencian o mal estado en que se atopa a nave das atadoras de Malpica. Temos que estar sempre con estas faldas de plástico ou envoltas nun plástico que temos porque estamos todo o día molladas. Hai veces que cae tanto a chorro cando chove moi gordo que nos temos que apartar, pero se non chove por nós. A orixe deste problema, segundo contan, está na cuberta. Din que os días de moito vento, os refachos levantan as uralitas de plástico propiciando que a auga se coe o interior. Vai 10 anos para o verán que me jubilei, e xa cando traballaba eu aquí, nada, aí limparon dunha vez algo, pero sigue chovendo. As goteras cada día van máis, voaron as claraboias que tiñan no tellado. Xa se falou co patrón maior, tamén se falou, mandei un mensaje a Portos, e non houve contestación ninguna. Non pedimos lujos ningúns, que é unha nave para traballar, estamos ben, de maravilla. Cando de inverno traballamos aquí e de verán traballamos fora. Somos 4 mulleres, pero isto hai que arreglalo, porque isto clama al cielo. A chuvia baixa sobre todo polas columnas da nave, onde está o cadro eléctrico e os interruptores, polo que temen que calquera día aconteza unha desgraza. E hai un enchufe de 380 voltios, calquera día hai unha derivación, a rede está mollada, o suelo está mollado, e a xente que colla traballando en riba das redes, pois podes matar. Parte deso, por encima das chaves, vas camiñando, e eu xa caí máis dunha vez, por escorrer na auga, caes para atrás. Se caes mal, podes romper unha perna ou outra cousa peor. O sea que eu pediría, por favor, que se arreglara xa, que non tardaran moito máis. Din que non é por capricho, senón por necesidade. O atropelo mortal dun octoxenario en Cerdedo Cotobade do que lles falamos onte reavivou as queixas dos veciños desa zona. Din que levan tempo lamentando a súa perigosidade e reclamando medidas para incrementar a seguridade viaria. Nuño. Si, Raúl, foi neste punto da Nacional 541, ao seu paso pola localidade de Calvelo, onde ocorreu o fatal accidente. Un sinistro que, segundo os veciños da zona, levaban tempo vindo vir a causa da perigosidade de cruzar dun lado a outro da vila. Se ven cruzar a estrada neste punto non está permitido, é unha acción esencial, segundo declara a veciñanza, para acceder a servicios esenciais como a farmacia ou o supermercado. É por iso que levan anos reclamando a instalación dun paso elevado ou un cruce que permita facelo con seguridade. Isto aquí é un peligro. Como vos mirades, hai 4 carriles. Os nenos collen o autobús. A xente maior non pode cruzar. Ayer houve unha morte. Son as reclamacións da veciñanza do lugar de Calvelo, no concello de Cerdedo Cotobade, tralo atropelo mortal dun home octoxenario que residía na localidade. Segundo os veciños, unha fatalidade así era cuestión de tempo, pois a falta de visibilidade e a velocidade a que circulan os vehículos fan que cruzar a estrada sexa extremadamente perigoso. Pasan a unha velocidade que a veces, é terrible. E despois tamén temos aí adiante o cambio de rasante, que se sales dese cruce non tes posibilidade de ver os que veñen de dirección Pontevedra. Entonces se traduce tamén nun perigo
moi grave. Se ven atravesar a vía neste punto non está permitido é a forma dos veciños que residen a cada beira da vila de accederen aos servizos situados no lado contrario. É por iso que levan anos reclamando que se tomen medidas para habilitar o paso de forma segura. Que arreglen isto, que poñan uns semáforos, que poñan paso de peatóns, que polo menos que miren pola vida da xente. Un paso de peóns, aceras para acceder aos nosos servicios mínimos como é a farmacia, o supermercado, o centro de saúde, que os temos a poucos metros. Tras o accidente acontecido nas últimas horas, a veciñanza reclama que as solucións deben chegar despois de anos de agarda. De non ser así, aseguran que comezarán a protestar interrompendo o tráfico nese punto da vía unha vez ao mes. Por outra banda, o Concello de Cerde do Cotobade remitiu a Unidade de Estradas do Estado en Pontevedra múltiples escritos informando da situación na Nacional 541 durante os últimos meses. A casa natal de Carballo Calero, en Ferrol, sufriu a derruba de parte dun dos muros. Desta volta non houbo que lamentar danos persoais, pero o Concello, propietario do inmoble, xa decretou a emerxencia para adoptar medidas de forma inmediata. A casa natal de Carballo Calero, en Ferrol, leva anos apuntalada e prácticamente en ruínas á espera dunha rehabilitación que non dá chegado. Tras os últimos temporais, o pasado domingo produciuse a derruba de parte dun dos muros do inmoble. Tuvimos un ruido moi forte, non sabíamos que era, e como aí atrás hubo unos rayos, unos relámpagos, pensamos que era debido a eso, pero luego hablando con la gente aquí del barrio nos enteramos que se había caído la casa. Yo llevo viviendo en Ferrol 11 años y esto está así desde que yo estoy aquí y non sei, me pregunto que hace así. No? Elevamos moitísimos anos, con eso cada vez vai peor. E agora, bueno, pues ahora con estes temporales tan seguidos que temos, pois acabou caendo, que era o medo que tiñamos. Caeu cara ao interior do inmoble, foi precisa a intervención dos bombeiros e a policía local que aseguraron a zona. Desde a Asociación de Veciños de Ferrolvello lamentan o estado do edificio, propiedade do Concello. Iso pode caer todo. Que ter en conta que na parte de atrás temos na Praza Bella un parque infantil. Esta rúa, a Rúa de San Francisco, é unha das máis transitadas deste barrio. O suceso volveu puñer o foco na necesidade de conservar e protexer a casa na que en 1910 naceu un dos intelectuais galegos máis destacados do século XX, o escritor e lingüista Ricardo Carballo Calero. A parte da tristeza que dá con unha figura como de Carballo Calero, que non teña un sitio na súa casa natal, que isto este con estas ruínas, que cada vez van a máis, eu non sei a que esperan. A veciñanza denuncia que hai máis inmobles no barrio en situacións similares e piden a intervención das administracións. No caso da casa de Carballo Calero, o Concello xa decretou a emerxencia para actuar de forma inmediata. O mal tempo está a afectarlle tamén ao firme da autovía A6 no tramo comprendido entre os concellos chairegos de Begonte e Guitiriz, na provincia de Lugo, segundo denuncian talleres e usuarios. Como consecuencia das fochas que se abren e que se agrandan coa chuvia, son frecuentes as avarías nos vehículos, sobre todo reventóns nas rodas e estragos nos amortecedores. O desgaste do firme no tramo chairego da autovía A6 empeorou co mal tempo dos últimos meses. En especial no carril dereito, en sentido descendente, entre os concellos de Guitiriz e Begonte, onde se abriron numerosas fochancas. Así o denuncian os usuarios e tamén os talleres da contorna, onde prácticamente a diario reciben clientes cos pneumáticos reventados, con estragos nas lamias ou cos amortecedores danados. Reventóns, bolos nas rodas, problemas nos amortiguadores, na dirección que se destabiliza, puentes traseiros que se descompensan, etc. Pinchazos e cortes nas rodas. Algúns sí que ven grúa, outros intentan chegar, pero bueno, normalmente son rodas, a mellor algunha rótula, pero normalmente é roda seguiu. Llantas, eso ben sabes, de aluminio, ou estalan ou xa hai que mandalas a Portugal. Algún chama así a Guardia Civil para dar parte e tal, pero moi poucos, porque saben que é un rollo e non hai maneira. Malia os atestados levantados como consecuencia destes incidentes que entrañan perigo para os usuarios, polo momento apenas se taparon as fochas abertas.
O motivo é tamén o mal tempo que lles impide aos operarios arranxar o firme. Pero, mentres non se soluciona, que non paga son os donos dos vehículos afectados. Hai que alinear a dirección, o alineamiento anda nos 50 60 euros, despois metes dúas rodas como lle metes unha roda un pouco boa, outros 200 e pico euros. Ahora Dios te libre de ter que meter trapecios paliares e tal, porque nun coche así un pouco vello, xa che mellor tirar con el. Porque isto é unha ruína, é unha ruína. E nós pagamos as carreteras en un estado que dá asco, a verdad. Aquí ainda baixaron un cachino aí atrás, pero mete un firme malo, os coches resbalan nel, que dá asco. Compre daquela extremar as precaucións ao volante no tramo onde se abriron as fochas. Sobre todo cando chove, posto que a auga pode camuflar os buratos. Marchamos, quedan xa con Marta Darriba e o Telexornal. Grazas por estaren aí e que teñan unha moi boa tarde.